Moi ben, pois moi bo día. Imos dar comezo á xornada. Bo días, Vigo, Pablo, que tal por aí? Estades todos ben? ¿Qué tal, Pablo? Pues aquí estamos, entretenidos ya desde hace un ratito charlando y la verdad que fenomenal. Moi ben. Saludos, pues eso, desde Vigo aí a Xinzo de Limia. Moi ben, fantástico. Pois imos dar entón comezo á xornada, dándolle a benvida aos nosos participantes e, sobre todo, pois dándolle o agradecemento a Maite para que nos faga pois a benvida, a presentación, e despois xa nos metamos de cheo co tema de hoxe. Adiante, Maite. Bos días. Dende Adegal, en este caso, eu na miña calidade de presidenta da asociación, quero darvos as gracias. Bueno, pois tócanos repetir outra vez. Bos días. Dende Adegal, eu neste caso, na miña calidade de presidenta da asociación, quero dar as gracias á organización, en este caso, aos distintos ponentes neste acto del campo al mundo, agroalimentación, talento e nuevos mercados para Galicia. O obxectivo deste evento é debatir en profundidade os retos actuales aos cales se está, e se ten que afrontar o sector agroalimentario e a posibilidade de que xurdan novos mercados para Galicia. Todos os presentes sabemos que nos encontramos nun momento excesivamente complexo en que todos debemos apostar, dende logo, por un modelo agroalimentario moderno, competitivo, pero, sobre todo, eu entendo que non debe perder as súas señais de identidade. A fórmula resultante deste modelo debe ser unha mezcla de tradición e de futuro. E como non, nós neste caso aquí dende A Limia, na provincia de Ourense, en este caso, pois estamos ante a comarca agrícola por excelencia de Galicia, que nós sempre decimos que nos caracterizamos por a nosa profesionalidade, dende logo por a calidade dos nosos produtos, ademais porque o sector primario é o pilar fundamental non solamente a nivel económico, senón a nivel social e tamén a nivel medioambiental. Neste caso, creo que é imprescindible que todos os que estamos aquí entendemos que nós o que facemos é producir alimentos. E exemplo desta afirmación é que nesta comarca prodúcense 130 millóns de kilos de patacas, aproximadamente sobre 40 millóns de cereales e, aparte desto, somos a principal comarca produtora tanto de carnes como dos seus derivados, tanto en porcino como en avícola, así como en vacuno. Isto, á súa vez, é importante porque xenera unha economía de carácter circular e o aproveitamento de recursos propios nas distintas explotacións, desarrollando así un texido empresarial de transformación, cunha constante ampliación non solamente de postos de traballo, sino tamén de relevo xeracional. Todas estas explotacións, temos que deixar claro que están preocupadas por a súa forma de actuar e así realízanse analíticas constantes dos seus solos, cóntanse con asesores externos inscritos no ROPO na Consellería de Medio Rural e levan a trazabilidade dos seus produtos, ademais do cumplimiento estricto do Código Galego de Boas Prácticas Agrícolas, así como as distintas leis, tanto de carácter autonómico, estatal como da Comunidade Europea. Dende o sector agrícola e dende o ganadero, cúmplese ca filosofía de producir sempre conservando o modelo do que se dispón, como unha propia señal de identidade e de calidade diferenciada dos seus produtos. E proba desto que acabo de afirmar é que a Limia é a base de provisión de indicacións xeográficas protegidas, tales como ternera galega, pan de cea, pataca de Galicia ou mel de Galicia. Consecuentemente, o sector agrícola e o ganadero son os principais interesados en protexer o medio no que viven, o medio no que traballan e o medio no que producen, porque pasará aos seus fillos tras o correspondiente relevo, que se considera fundamental po bo mantenimento e, sobre todo, pa seguir formando parte desta produción de alimentos de calidade. Por tanto, este encontro reúne a empresarios, produtores, representantes institucionais e expertos en desarrollo rural, pa debatir como Galicia pode consolidar un modelo agroalimentario moderno, competitivo e con identidade propia. Un diálogo que debe se producir entre tradición e futuro, entre territorio e mercado global, coa comarca da Limia como referente de transformación e de progreso. Moitas gracias a todos. Moitas gracias, Maite, polas túas verbas e por pornos en contexto e tamén, por suposto, por pór en contexto a comarca da Limia como ese punto xeográfico de excelencia e ao redor de hoxe, do día de hoxe, sacaremos moitas ideas. Pablo, pasamos a palabra para Vigo para que nos dendes tamén a benvida dende aí e xa entramos cos participantes. Fenomenal. Bueno, pues ante todo lo que estábamos comentando antes, Pablo, con muchas ganas. Al final, yo creo que estamos en la capital del agro, no me refiero a Vigo, sino en Galicia, de manera que tiene mucho sentido que esto se esté haciendo, pues como lo estamos haciendo ahora, tres bandas, que me parece un formato, la verdad, que extraordinario, el poder estar en Orense, poder estar en Vigo y a mayores todos los que quieran participar online desde cualquier parte del mundo, en este caso, pueden hacerlo también. Aparte con un panel como tenemos hoy, que es extraordinario y con el que podemos sacar muchas conclusiones y muy interesantes. Hoy me acompañan, por un lado, voy a presentar primero a Diego Esquer como representante del Círculo de Empresarios, la casa en la que nos encontramos en este momento aquí en Vigo, a Augusto Álvarez Borrás, que es director de internacionalización, del IGAPE de la Xunta de Galicia, y a Alberto Silva, que es coordinador de la parte agro de Abanca. Bienvenidos a los tres. Diego, si te parece, te paso la palabra y desde el círculo, como representante del círculo, pues nos puedes... Muchísimas gracias a todos, bienvenidos a nuestra casa, en este caso físicamente y online. Es un placer poder recibiros a todos y, sobre todo, muchísimas gracias a la Diputación de Orense, por supuesto, a Abanca, como patrocinador de nuestra casa, pues es un placer contar con vosotros aquí y sobre todo también a Adegal, que yo creo que lo que nos va a permitir es abrir un foro de debate interesante, ¿no?, sobre la importancia del agro en Galicia, que yo creo que es un pilar fundamental de nuestra economía. Os cedo la palabra porque yo creo que lo importante sois todos los ponentes que tenemos hoy aquí, que es un lujo. Muchísimas gracias. Perfecto, muchas gracias, Diego, a ti. Si os parece, podemos empezar por Augusto, por el orden Pablo, que tenemos. Pablo Sí, dime, Pablo. Es que como estoy de pie y tengo ganas de sentarme, ¿te parece bien si despedimos a Diego y despedimos a Maite? Exacto, es lo que te iba a decir. Despedimos a Diego también, le damos la oportunidad ya de levantarse y marcharse. Maite, muchísimas gracias. Muchas gracias, Diego. Y así ya también nos sentamos aquí. Aunque estemos en Xinzo, como aquí en Ourense somos xente amable, ímoslle ceder o protagonismo por esta vez a Vigo para que comecen eles a xornada e así despois do que digan eles, nós lles damos resposta desde aquí. Adiante, Pablo. Muy bien, da gusto este peloteo perpetuo entre tocayos, entre los Pablos. Nos llevamos bien, es lo que tenemos. Entonces, muchísimas gracias, Pablo, por dejarnos empezar. Como te comentaba, Augusto, me gustaría empezar contigo y preguntarte qué herramientas y apoyos existen para impulsar la internacionalización en el sector agroalimentario en Galicia, gallego. Muchas gracias, Pablo. Buenos días y buenos días a Xinzo de Limia y buenos días a todos los que estáis conectados. Un poco, tratando de contestar a tu pregunta, lo primero creo que habría que contextualizar que estamos ante, yo digo desde el punto de vista que yo puedo representar aquí de la administración y de la parte de comercio exterior o de mercados exteriores y que es una parte de la jornada que planteabais hoy. Creo que hay que contextualizar claramente que el agroalimentario es desde hace mucho tiempo y lo sigue siendo y sigue estando de absoluta actualidad, como uno de los grandes embajadores de la internacionalización gallega, no hay ninguna duda. Hay sectores que por el peso propio que tienen algunas empresas que todos conocemos, pues están en las primeras posiciones, véase la automoción, véase el textil. Pero sin duda alguna, el sector que mayor volumen de empresas representa en esa orientación hacia mercados exteriores, con un abanico de subsectores importantísimos, es el agroalimentario. Nosotros seguimos haciendo acciones recurrentemente en mercados exteriores. Y aunque haya sectores, pues digamos, más novedosos, más vinculados a una realidad tecnológica, por decirlo de alguna manera, siempre sale el sector agroalimentario y la referencia de Galicia como un representante de calidad alimentaria, como digo, en sus diferentes subsectores. El trabajo que nos toca a nosotros hacer ahí, pues lógicamente es el de promoción, promoción y más promoción. Eso es lo que básicamente llevamos haciendo muchos años. Seguramente hay empresas que cambian de estadio y que ya se van a unas realidades superiores, pero como digo, estamos hablando de alrededor de 1.000 empresas del agroalimentario gallego, algunas muy grandes y algunas grandes representantes del empresario gallego, pero otras con un reducido tamaño que muchas veces en eso se encuentra un hándicap, pero la realidad dice que la calidad que tienen las hace acreedoras de posicionarse en los mercados más competitivos. Seguramente se habla un poco a continuación. La evolución de la comercialización en el sentido del comercio online creo que ha ayudado muchísimo también y debería ayudar a ese tipo de empresas que con un menor tamaño, pues, como digo, por calidad son capaces de estar en esos mercados. Con lo cual, nuestro trabajo es seguir apoyando con acciones promocionales. Echaba un vistazo a lo que estamos haciendo actualmente y hay alrededor de entre 15 y 20 acciones al año específicas del sector agroalimentario que apoyamos nosotros a nivel promocional, ya sea búsqueda de nuevos mercados o asistencia a eventos internacionales del sector. A eso habría que unir las acciones específicas que también se apoyan, que realizan directamente los organismos sectoriales o subsectoriales, véase ANFACO, el clúster alimentario, etcétera. Entonces nos estamos yendo alrededor de, pues, entre 35 y 40 acciones al año de promoción de diferentes empresas o subsectores del global del agroalimentario gallego. En fin, creo que ese trabajo hay que seguir haciéndolo, y luego otras herramientas como las que podamos tener donde a través de trabajo de consultoría o de oficinas propias que podemos tener en mercados, donde se puede aportar, digamos, más valor, más que la propia subvención para superar el hándicap de los elevados costes que supone la internacionalización. Eso es indudable. Está claro que es una necesidad, está claro que es una oportunidad, pero es cierto también que para una empresa pequeña, pues afrontar unos costes excesivos para orientarse a mercados exteriores, pues es importante y puede ser un problema. Y entonces, por ese, creo que ese trabajo de promoción es y seguirá siendo absolutamente necesario, ¿no? Pues muchísimas gracias, Augusto, porque realmente creo que nos has hecho un resumen muy condensado de todo lo que estáis haciendo desde el IGAPE en relación a la financiación, vamos a llamarle pública, o a las oportunidades, más que financiación, sino las oportunidades desde la parte pública. Otra parte muy importante, como comentábamos y como ya dijo Diego en la presentación, pues desde luego es la financiación privada. En este caso, tenemos aquí a Alberto Silva, como se había dicho, que es coordinador de Banca Agro en Abanca. Y la pregunta que te quería hacer, Alberto, es cómo puede la financiación responsable acompañar la transformación sostenible del sector primario. Todas estas palabras que se meten ahora, que están tan de moda, sostenibilidad, responsabilidad, pues es un poco eso. Te la repito porque al haber hecho este impasse, ¿cómo puede la financiación responsable acompañar a la transformación sostenible del sector primario? Bueno, de decir, primeramente, bueno, que a banca, digamos, está totalmente alineada con lo que es la financiación a todo lo que suponga sostenibilidad. Digamos, lo llevamos en el ADN. De hecho, pues, digamos, creemos que es un pilar. Hay que cambiar el micrófono, creo que... Sí, es más que se acerquen el micro a la boca, no tanto el cambio de micro, por favor. Ahí, acercarlo un poquito más a la boca, sí. Creemos, de hecho, que es un pilar fundamental. Aparte de que, bueno, es necesario de cara a cumplir con las entidades reguladoras, digamos, hay ciertos beneficios que conlleva también la propia financiación en sostenibilidad, como son las dotaciones más bajas en lo que se refiere a crédito. Nosotros, yendo, digamos, a la parte práctica, ¿no? Pues nosotros, aún hace poco, pues, hicimos una emisión de unos 500 millones de euros en bonos verdes. Esa captación de fondos, pues, va destinada única y exclusivamente a proyectos sostenibles. Tenemos, digamos, a su vez, digamos, desde el punto de vista de mi departamento de Banca Agro, tenemos ofertas o, digamos, tarifas exclusivas para el sector agro, y dentro de esas tarifas exclusivas, a su vez, tenemos, digamos, precios especiales o bonificados para proyectos sostenibles, sobre todo en lo que se refiere a productos como préstamos, como leasings, como anticipos de ayudas. Participamos muy activamente en proyectos que tienen que ver con mitigación de cambio climático, acompañado siempre de Xunta de Galicia. Xunta de Galicia, pues, tiene sus subvenciones a ese tipo de proyectos y tratamos, pues, de anticipar esas ayudas y a su vez, pues, acompañar con la diferencia que hay entre esa subvención y el propio proyecto, pues, financiándolo. Otras actividades en las que participamos, bueno, una que está por desgracia en boca de todos y en nuestra mente, pues, los incendios de hace prácticamente un mes o 2 meses en este verano. De hecho, pues, en colaboración con a Fundación, pues, estamos llevando a cabo actividades de voluntariado para tratar, digamos, de aportar nuestro granito de arena con el mulching en zonas devastadas, creando sus barreras, tratando al final, pues oye, de que no lleguen con esas lluvias torrenciales, no arrastren esas cenizas y lleguen, digamos, a manantiales. En general, pues, tratamos por todos los medios, pues, de aportar nuestro granito de arena. Pues muchísimas gracias, Alberto. Creo que tenéis... Lo importante primero es darnos cuenta muchas veces los empresarios cuando trabajamos que estamos muchas veces instalados en la queja, ¿no?, permanente. Jo, es que no me ayuda, no me tal... Y muchas veces, por esto estas jornadas creo que son tremendamente importantes, pues es falta de conocimiento o a veces, que eso también sería un tema de debate, todo el papeleo que lleva, que hay momentos, sobre todo en la pequeña empresa, que quizá pues, de pereza por falta de medios realmente, porque el pequeño autónomo que está, pues le complica un poco. Pablo, te paso el testigo si te parece bien y, como dijiste antes, criticarnos, pero que sepáis que los micros aquí están abiertos y tenemos derecho a réplica, de acuerdo? Por suposto que este debate está aí. Moitas grazas, Augusto, moitas gracias, Alberto. Bueno, sentamos as bases. Temos apoio institucional, apoio dunha entidade como Abanca, que, como ben decía Alberto, dá un apoio vai máis aló do que a financiación, e agora pois imos preguntarlle ás empresas, aos empresarios, aos emprendedores, á xente que ten as ideas aí o pé da terra, non? Nunca mellor dito no día de hoxe. E para iso contamos aquí en Xinzo con Esther Ordóñez, presidenta de Indicación de Produto Protegida en Mel de Galicia, moi ben, e con Javier Bobillo do grupo Coren, dúas entidades ben coñecidas e que nos van trasladar tamén a súa visión, a súa experiencia. No teu caso, Esther, tamén pois para quen non coñeza aínda quen sodes e que facedes, tamén facer a presentación e, sobre todo, pois, como é a evolución de toda a actividade da mel en Galicia, que quizáis non é tan coñecida como outras, pero que tamén temos a nosa importancia. Moi ben, pois para empezar quería agradecer que aos organizadores e organizadoras que me convidaran a estar nesta mesa redonda, neste Del campo al mundo, e tamén reivindicar que, bueno, polo menos hai unha muller nesta mesa redonda. A min gústame reivindicar cousas, entón esta sería... Tiñamos a Maite na institucional. Bueno, sí, pero tamén na bueno, palabra. O papel da muller no agro é imprescindible. É unha xornada en sí mesmo. Claro, por eso me gusta que polo menos puxerades unha na mesa redonda. E despois, con respecto á Mel de Galicia, claro que é moi importante. Recordemos que Mel de Galicia é unha das denominacións de calidade máis antigas que temos aquí en Galicia. Xa levamos máis de 30 anos pois, valorizando este produto tan importante polos produtos directos que dá o mel, e aínda que non teñen indicativo de calidade os outros productos, o pole, a cera, a xalea real e demais, pois tamén son moi importantes, pero ademais somos moitísimo máis importantes pois por todo a laboura que facemos desinteresada, que é a polinización. Que isto ademais repercute en todos nós, repercute na alimentación humana, na alimentación do gando, na biodiversidade. E eso quero recordar que ademais o teñen que facer as nosas abellas e os nosos apicultores e apicultoras no noso territorio. Si pensamos en consumir mel que vén de outros lados, que non é de tanta calidade, ao mellor a máis baixo prezo ou o que sexa, temos que pensar tamén que o mel se pode importar, pero a polinización non se vai importar nunca. Entón, temos que apoiar os nosos gandeiros para que sigan facendo esa polinización aquí, porque senón isto é inviable. Correcto. E despois recordar tamén que somos moi importantes porque somos a denominación de calidade de mel a nivel nacional e incluso eu diría europeo, que temos máis apicultores inscritos, máis produtores, máis envasadores e que máis mel certificamos, co cal, bueno, pois estamos nun momento bo, pero que temos posibilidade de mellorar moitísimo. E para elo, pois pido apoio do sector en sí, que temos que pensar como abellas, estar agrupados, e eso é o que nos vai a dar a forza para poder loitar nos mercados e ter a comercialización moito máis doada. E despois tamén apoio ás institucións, a calquera delas, tanto a nivel de posibilidade de axudas, á banca para, bueno, pois axudar tamén a mellorar pois esas axudas que ás veces non podemos pagar e teñen que axudarnos a ter un adianto e ao mínimo costo posible, a poder ser. Claro. <laughs> Sabedes que son moi reivindicativa. E despois, tamén moi importante o da burocracia, que, bueno, ao final temos que recordar que somos gandeiros, gandeiras, e os papeis nos costan. Nos costa moito levar a cabo, de feito, falouse dos incendios, e, bueno, eu son veterinaria da Agrupación Apícola de Galicia, e estivemos tramitando moitas axudas aos apicultores polos incendios, porque senón moitos deles hubieran deixado sin tramitar esas axudas pola burocracia que ten. Claro, por dar un pouco de coñecemento, cal é o perfil do apicultor, da apicultora en Galicia? É alguén que se adica exclusivamente a isto? É complementario? Cal é o perfil da persoa que se adica a isto? Ben, sí que hai xente que é profesional e se adica só á apicultura, pero son os menos. Ben ao final, bueno, pois Galicia é minifundio e entón eso vemos tamén nos nosos gandeiros e nos nosos agricultores. Pero ben é certo que a apicultura sempre foi, ten unha tradición importante no territorio, por eso temos unha indicación xeográfica protexida, e bueno, pois isto nos leva a que moitas veces pois haxa outro traballo, pero sexa un complemento de renda importante. Tanto si son agricultores como, se, pois, por exemplo, teñen uns castiñeiros, teñen castañas, aproveitan esas castañas, teñen as abellas que polinizan eses castiñeiros e fan castañas máis grandes, de máis calidade e demais, e entre todo, pois poden vivir no rural e do rural, que eso é moi importante. Pois sí. Porque moitas veces se nos encha a boca a todos dicindo hai que vivir no rural. Sí, pero tamén hai que poder vivir do rural, porque senón é imposible. É dicir, que por un lado temos esa actividade complementaria, pero se tamén, e logo falaremos con Javier, que desto do asociacionismo das cooperativas sabe un pouquiño, Se temos en conta esa capacidade de sumar, sí que podemos falar de números importantes de capacidades de produción como producto para logo respostar. Eu como veño dun mundo moi vencellado en termos de inversión, é rentábel hoxe en día, dende o punto de vista de inversión, invertir en produción de mel? Pois sí, a ver, é rentable. Aínda que ao mellor agora apicultores e apicultoras que me estean vendo digan, a ver, Esther. Ah. Que pasa aquí? Pero, por que esto? Pois porque estamos tendo moitas problemáticas que nos están afectando. Ben, Vale. A gandeiría e a agricultura depende moito da climatoloxía, pero a apicultura moitísimo máis. Porque, bueno, estamos tendo cambios climáticos que nos están afectando pois a nivel de floracións, que nos están afectando a que ao mellor a floración si se pode aproveitar, pero despois a teñen que consumir porque hai un cambio moi repentino. Despois nos están afectando especies invasoras, como todos ben sabedes, a vespa velutina, As velutinas. que nos fixo bastante dano. E despois tamén temos un pequeno bichiño que lles afecta a elas, que a varroa é un ácaro e que lles merma bastante as súas posibilidades. A maiores, temos os incendios. Claro. Que claro, ademais nesta zona na que estamos, bueno, toda a provincia de Ourense, como ben sabedes, tuvo moitísima problemática debido a isto. E xa non só é que se queimen as abellas ou que se queimen as colmeas, sino que tamén se queima pois toda a zona que poden aproveitar, e entón eso despois é moi complicado. E recordemos que estamos na provincia que ten máis apicultores profesionais e donde máis colmeas hai. Claro. E a zona que se queimou é unha delas, co cal sí que necesitamos moito apoio. O impacto aí no desenvolvemento social, desenvolvemento económico, é tremendo, entón. Pois sí que é. E despois, si, o que me comentabas de si é rentable ou rendíbel, pois sí que o é, pero eu sempre lles recomendo, ademais, que non poñan todos os ovos, e neste caso todo o mel na mesma, na mesmo bote. Senón que, bueno, pois diversifiquen un pouquiño, pois que non só teñan mel de Galicia, senón que tamén collan polen. Dende a Agrupación Apícola de Galicia, ademais, tamén fixemos unha línea cosmética con mel de Galicia, unha línea cosmética natural, apícola, e entonces, bueno, isto que fixo un proxecto para que os socios poidan vender esa línea cosmética e tamén lles axude a aumentar a súa renda. A maiores, pois eso, que planten uns castiñeiros, que teñan algo máis de agro ou que teñan outro traballo que tamén lles axude. Pero bueno, sempre tiro un pouquiño máis para o agro porque recordemos que Galicia, as 3/4 partes de Galicia son rurais, invertindo no rural, estamos invertindo en toda Galicia e que ademais a outra parte que non é rural depende moitísimo do rural, co cal. Perfecto. Pois moitas gracias por darnos esta visión e utilizar eses termos, ademais, que ao financiero lle suenan moito, no? De diversificación, non? Porque sí que forma parte dunha estrategia, o dicir, bueno, queremos recuperar o agro, queremos recuperar o campo, a inversión hoxe en día en terra é das inversións máis sostibles no tempo que existen, e saber que temos diferentes actividades nas que podemos diversificar, o cal pois nos abre o abanico de oportunidades. Sen dúbida, hai que loitar contra eses riscos, controlar eses riscos, disminuílos, aqueles que se poidan evitar, pois evitalos, para logo poder continuar. Despois seguiremos falando, porque interésame moito tamén, preguntaba o perfil do apicultor, logo falaremos do perfil do comprador, non? A quen se lle vende este mel. Pero antes imos darlle paso a Javier Bobillo, consejero do Grupo Coren, que, bueno, se quizáis hai algunha empresa O sea, as cooperativas lle chamamos empresas, non? Na carreira decían que sí, que entraban todos dentro do grupo de empresas. Pero que leva toda esa evolución durante o tempo bueno, dende que xurdiu, como foi pois afrontando os diferentes momentos e como foi pondo precisamente o agromundo en diferentes momentos. Se facemos esa evolución, esa capacidade de innovación que tivestes dende o grupo Coren, como analizamos que estamos agora respecto a hai anos, como vai ser os próximos pasos? Javier, cal é a túa visión así que tes do agro agora mesmo e das posibilidades que ten o agro? Bueno, bos días, gracias tamén por convidarnos, por permitirnos ter voz nesta reunión de amigos. Bueno, desde o Grupo Coren, a verdad que o que podemos ter é como unha visión que casi xa se pode dicir histórica, non? Porque levamos máis de 60 anos, que se dicen pronto, o que cambiou todo desde fai 60 anos, si un o pensa. Desde esas primeiras cooperativas pequeniñas, agrupacións de gandeiros, principalmente produtores de ovos, que xuntáronse alá por o ano 1962, viron que aquel famoso dito de a unión fai a forza, pois tiña todo o sentido, non? Comenzouse dunha maneira, pois a verdad, moi sinxela, con moita ilusión, con moita enerxía, para acabar onde estamos hoxe, non? Que hoxe, 60 anos dispois, máis de 60 anos dispois, pois somos a maior cooperativa agroalimentaria de carne de España, probablemente a sétima de Europa. Bueno, pois obviamente todo ese camiño de 60 anos date moitas enseñanzas, moitas visións, sobre todo esa perspectiva, digamos, do que funciona, do que non funciona, non? Eu penso que o asociacionismo é a base, sempre foi a base para nós, levámoslo no ADN, non? O sea, é dicir, pensar que un granxeiro que produce aquí en Xinzo, que se levanta todos os días para sacar adiante a súa produción, pode ver que se comercializa cunha marca que ao mellor anúnciase nuns autobuses en Tokio, pois a verdad é unha cousa realmente sorprendente, non? Aquel vello dito, non, de Vicente Risco que decía: tú dis que Galicia é pequena, eu digo che Galicia é un mundo, non? Pois hoxe, máis que nunca, Galicia é un mundo, non? É dicir, podes estar en cualquier mercado, mercados exixentes, mercados nos que na vida pensabas que os teus produtos iban a estar colocados neses mercados. Hai que facer tamén unha reflexión que para nós non debemos olvidar. Agrupamos hoxe máis de 4.000 socios asociados e integrados, máis de 3.000 traballadores, é dicir, nós aglutinamos aquí 7.000 familias que están un pouco no tema agroalimentario, non? E bueno, con esa perspectiva, hacia onde vamos? Mantendo os pés na terra, mantendo un pouco esa enseña, ese selo galego que temos nós. Nós sempre defendemos a produción ten que estar en Galicia. A veces, desde o punto de vista económico, poderíamos pensar que é máis doado ou é máis sinxelo ter centros de produción cercanos ao mellor aos puntos de expedición, pero bueno, é a liña da presidencia, é a liña da cooperativa, que sempre mantuvo e mantén que a produción ten que estar en Galicia, e sobre todo con esa especie de ADN galego. Os galegos temos cousas maravillosas. Que casi con certo orgullo podemos dicir que as nosas principais producións pois levan ese marchamo, ese selo galego, no? Pois, por exemplo, no ámbito do porcino, pois toda a vida se lle deu de comer castañas aos porcos, unha cousa pois a nosa principal liña que véndese nos mercados máis exixentes como pode ser Japón ou en general no sudeste asiático, baséanse nese aproveitamento, no do que nós temos, que é a castaña, poñer en valor todo aquelo que forma parte da nosa cultura xa de fai moitos anos. Ou, por exemplo, as producións en avicultura, pois nós sempre o que máis o que menos tuvo familiares que tiñan alí as pitas ou nós no ano 2011 saliu unha normativa que exixía ter os polos en xaulas, o que se chaman xaulas enriquecidas, non? Que tiñan que ter un aseladero, tiña que ter un columpio. Nós xa vimos xa desde a presidencia fundamentalmente da cooperativa, xa se dixo, mira, nós temos que ir un paso adiante e nós cero xaulas, xa no 2011, nin enriquecidas nin non enriquecidas. A verdade é que nós en Galicia temos terreo, os animales poden sair ao campo, este maravilloso campo galego que temos, e eso é un pouco creo que é o que dá a nosa señal de identidade e é o que fai que os nosos produtos pois tal vez sexan moi valorados, non? Pois ao mellor en mercados que exportamos en máis de 60 países. Algo terán, non? O sea, algo terán. Algo terá. Concordo contigo, tocabas xa algunhas das chaves, non? Que tamén mencionaba Esther antes, esa. capacidade de asociarse, non? Esa capacidade de ver, de feito, unha cooperativa de denominación xa vén de aí, esa capacidade de ver esa oferta ou produción complementaria, non? Temos esto, como vencello uns cos outros, medindo riscos de dependencia. E logo tamén mencionas algo moi interesante, que é esa capacidade tamén de mirar hacia adiante antes que o resto, non? E con esto me refiro a que moitas veces no agro pois estamos sempre loitando, parece que contra a administración, non? E non me meto con ninguén de Santiago, vou máis arriba, vou máis arriba. Que dende Bruselas, que de repente como bum, e agora esto, bum, e agora esto, que parece que che poñen máis trabas que poder traballar. E aínda con iso conseguimos facer cousas tan interesantes como foi a ordenación e agrupación parcelaria, o que permitiu que o noso minifundio, sen perder a sina de identidade, permitira que a xente se poida plantexar pois facer pois esa actividade. E agora estamos inmersos noutra época moi bonita na que levamos xa uns cantos anos, que é a dixitalización, imos cambiando de tecnoloxías, agora hai inteligencia artificial, pero isto tamén pode supor un cambio tamén na vosa maneira de poder entender como poder facer esa produción dende aquí, como poder seguir levando o produto cara a mercados exteriores. Cal é a vosa ou a túa visión, ata onde nos poidas compartir, dese impacto da dixitalización, destas novas tecnoloxías, nesta agricultura vencellada ao territorio, pero tamén cunha visión global? A ver, eu estou totalmente de acordo co que dices, non podemos quedarnos atrás, temos que ir sempre un paso por diante. E obviamente o que non se suba a tecnoloxía, as últimas tecnoloxías, a dixitalización, pois está competindo, digamos, en desventaxa co resto, non? Nós xa desde o primeiro momento tamén entendimos que a tecnoloxía ten que chegar a todas as fases da produción. E así, antes, onde as granxas eran entornos de traballo duro, de traballo sacrificado, hoy o que queremos é que as granxas, as explotacións, sexan entornos relativamente cómodos para traballar, non? É dicir, prácticamente pois, unha granxa en moitos aspectos o traballo da granxa se ve facilitado pois por a comunicación, por as tablets, que che saltan unhas alarmas de temperatura, ou podes controlar desde a túa tablet pois o que está pasando na granxa, non? É que nos decimos un pouco o granxeiro do siglo XXI, non? Daquelas, pois o granxeiro prácticamente tiña que estar 7 días da semana, o sea, todos os días do ano, non? Estar as 24 horas de 365 días, non? O sea, noiteboa, ou sea, o que seña, porque os animales enferman, os animales cuidan, os animales teñen que alimentar, etc. O que nós vimos xa desde o primeiro momento é, nesa fase hai que buscar entornos amables para o traballo, obviamente para os animales, de bienestar. E despois na fase, obviamente, de, vamos a chamar así, transformación, obviamente tes que estar a última en procesos de transformación do produto, pero sobre todo hai unha particularidade, que os clientes nosos, ou os destinatarios dos nosos produtos de fai 30 anos, pois hoxe hai que decir que non están ca intensidade ca que están as novas xeracións nos medios e nas redes. Entón, nós, si queremos que nos vexan, temos que estar aí. Porque os nosos destinatarios, os nosos clientes, os nosos potenciales clientes están nas redes. Entón, hai que facerlles chegar un pouco pois o teu concepto de producto, os teus valores, a través dos canles que eles utilizan. É dicir, en certa medida, o que non este un pouco a última, non só na industrialización en materia de procesos de transformación industrial, a comunicación, pois penso que está perdido. Sí, todos somos conscientes, non, da importancia do dato, da importancia da digitalización, sen embargo, temos certos limitantes, non? Un deles é a propia infraestructura, necesitamos conectividade en todo o territorio para que precisamente ese dato que se poida captar poidamos poñelo en valor, e logo necesitamos tamén inversión nesa sensórica, en todo iso. Na vosa relación coas cooperativas e cos produtores,. Existe esa, imos dicir, esa dificultade de acceso á financiación para poder dixitalizar as súas granxas ou é algo que aínda non o vedes como un limitante? Queres darle réplica tú? No. Perdón? Ah, os de Vigo piden paso. Pablo. Bueno, vou contestar. A ver, a verdad que a parte boa que ten a cooperativa, que ten unha cooperativa como Coren, entendo que como o resto das cooperativas, hai que recordar que Coren, para que non o saiba, é o que se chama unha cooperativa de segundo grado, é dicir, é unha cooperativa de cooperativas. Primeiro están unhos socios, forman unha cooperativa, pois de vacuno, de coellos, do que sea tal, e despois todas esas cooperativas agrúpanse tamén para formar o que se chama unha cooperativa de segundo grado, que é Coren, no? Que é a verdad como un verdadeiro paraugas pois de todo tipo, no? O sea, un pouco desde o punto de vista comercial, financieiro, marcar as pautas de benestar, marcar as pautas de, en fin, todo o que pode ser aquelo que necesita pois dominar un productor primario, non? Entón, a verdade é que nós, nese senso, sí que estamos un pouco apostando por eso, vamos moi de mau cos nosos productores, cos nosos socios, asociados, e, bueno, sempre estamos tendendo un pouco, obviamente, hacia a dixitalización. As últimas granxas que sempre incorporamos, pois prácticamente podémonos un pouco enorgullecer de que son das mellores de Europa, non? Sempre a xente de Coren pois vai mirar por o mundo, vai mirar fundamentalmente nos Países Baixos, vai mirar por Europa, vai mirar por Estados Unidos e traer ideas que se poidan incorporar aquí, que eso é o que xa se fixo xa desde fai moito tempo, non? Entón, por eso é unha maneira pois, de ir sempre un paso por diante. En ese sentido, sí que seguimos cultivando eso, como te decía antes, cos pés na terra, con ese ADN galego de producir todo en Galicia, e sempre pois un poquiño con ese selo tamén galego, non? De que temos aquí? Castañas? Pois alimentado con castañas. Que temos aquí? Campo? Pois con saída ao campo. É dicir, é un pouco eso que realmente é o que valora o consumidor, non? Por un lado está Europa que che regula normativamente, pero casi máis o que che regula é o consumidor, que é o que quere, tú tes que saber interpretar e ler todas esas cousas que che esixe. Así é, fantástico. E xa pa rematar, pois, tendo isto en conta, non? Según entendemos, unha cooperativa de segundo grao, no cal vos mirades tamén por esas necesidades financeiras e vos movedes tamén para poder conseguir esa inversión ou esa financiación para darlle aos productores. O mesmo que producimos en Galicia, o capital é galego tamén? Os galegos invertimos en Galicia? Sí, por suposto que sí. Os galegos invertimos en Galicia. Sí. A xente, digamos, por parte da cooperativa, o que se persigue é que sempre estemos a última, sempre estemos cas nosas explotacións pois cas últimas tecnoloxías, cas últimas corrientes, un pouco pois o que che digo de adaptacións a bienestar animal, dar o mellor produto, dar a mellor alimentación. Sí, por suposto que sí. Fantástico. Por suposto que sí. Un chamamento tamén que facemos sempre a que aqueles que bueno, estén nas condicións de poder invertir, que saiban que hai actividades nas que se pode invertir, e aínda por riba, pois estás facendo aquí na casa, que sempre vén ben. Bueno, Pablo, non sei se algo do que dixemos por aí, Augusto estaba así un pouco incómodo ou quería comentarnos algo. Pasámosvos o turno para que nos dedes a réplica ou que nos dedes a razón ou que nos dedes a contraria. Bueno, pues creo, Pablo, muchas gracias de nuevo por darnos el turno. Estoy cronometrando, tenemos minutos de sobra porque os habéis enrollado un montón, con lo cual desde Vigo todavía tenemos saldo, ¿vale? O sea que podemos hablar con tranquilidad. Y nada, ya pues que le tiraste la pelota a Augusto, pues voy a dejarlo, por si acaso quiere matizar alguna cosa. Sí, como se suele decir, Pablo, por alusiones, pero tengo que especificar que incómodo nada, al revés, todo lo contrario, muy cómodo donde estoy y muy cómodo oyendo lo que estoy oyendo, que era lo que aquí un poquito estábamos comentando, ¿no? Creo que la experiencia, la visión de Coren, lo que nos ha transmitido Javier, pues evidentemente pues es un referente y un espejo para todo el agroalimentario gallego. Es decir, es lo que comúnmente se conoce como un caso de éxito. Es decir, con lo cual, ante un caso de éxito, normalmente lo que hay que hacer es ver, fijarse y tratar de desarrollar cosas que ellos han hecho porque ahí estará la base de éxito de unidades de negocio mucho más pequeñas, pero con capacidad para poder desarrollarse, ¿no? O capacidad para ser competitivos en mercados exteriores, que era de lo que estábamos hablando, ¿no? De lo que ha dicho Javier, creo que comparto todo, comparto el que esa aplicación de nuevas tecnologías y de digitalización a unidades de negocio del rural más pequeñas y poder hacerlas más rentables, más actuales, y que ayude eso a que seguramente haya un traspaso generacional más fácil, que nuevas generaciones no vean mucho más atractivo en negocios, digamos, más modernos y novedosos y le vean la pega a lo tradicional, porque si eso se aplica, si se demuestra una rentabilidad, que estabais hablando antes con la Asociación de la Miel, por ejemplo, está claro que dices que aquí tiene muchísimo desarrollo. Pero sin duda, para mí el mantra y con lo que me quedo y creo que es importantísimo y que, además de que es transversal para toda la economía gallega, pero sin duda, como decía antes, a un referente clarísimo como es el agroalimentario. Yo creo que la clave se resume en el asociacionismo y con unidades de negocio pequeñas, esa es la clave, en sus diferentes variantes que pueda tener, ya sea pues, para una comercialización común de mayor tamaño, ya sea para ir respaldado bajo el mismo paraguas, ya sea para poder alcanzar cotas de ayuda mayor, pero creo que esa es sin duda la clave de todo. O dándole la vuelta, el mayor hándicap que hemos tenido en los desarrollos de unidades de negocio o productivas o empresas gallegas, es como siempre el excesivo y celoso individualismo y encontrar que tenemos un competidor justo detrás de la valla de donde termina nuestro terreno. Y eso, en mercados exteriores, no son competidores, sí son absolutos colaboradores. Y eso solo se entiende cuando se sale al exterior y se viaja y ves que en lo que tú consideras que era tu competidor, donde esos botes de miel que tú no vendes es porque los va a vender tu vecino, en mercados exteriores te das cuenta que podéis ir de la mano juntos perfectamente, ¿no? Bueno, seguramente esto ya ha salido más veces, no es fácil trasladarlo a la realidad, pero creo que es por donde es muy importante trabajar, ¿no? Me parece superinteresante, la verdad, que estemos empresa, que estemos instituciones públicas, que estemos, en este caso, la banca también, participando en este evento, porque con esto yo creo que sí, no vamos a decir que cerremos el círculo, porque faltan actores, desde luego, dentro de este círculo, pero desde luego sí que creo que es interesante poder escucharnos, poder replicar, poder hablar, y quería darte, pues en este caso, Alberto, también un poco a ti la oportunidad, pues, de si quieres matizar algo de lo que comentaron desde Orense, y si no, no te preocupes que te ataco yo con una pregunta, ¿eh? No hay problema. No. Pues un poco corroborar, digamos, lo que habéis comentado todos en ese sentido. Creo que no hay crítica posible. Lo único que sí que quiero, digamos, digamos, hacer mención, más que nada, hacer mención a que el campo hoy por hoy es un sector rentable. Y ese es, digamos, el principal, a mi juicio, el principal motivo y de dinamización, de posible dinamización del entorno rural. Creo que se ha avanzado mucho en infraestructuras, que son, desde luego, necesarias, ya sea pues, las comunicaciones por carretera, por ADSL, bueno, todo lo que es, digamos, comunicaciones. Debemos, y ahí sí que quiero criticar a lo mejor a las administraciones públicas, se debe de, digamos, de burocratizar un poco menos, digamos, el poder hacer inversiones en el rural. El otro día, de hecho, hablando con un empresario, con un industrial. En este caso, pues de maquinaria pesada, que está radicado a unos 35 kilómetros de Santiago. Él me decía que era muy importante el no poner trabas. Es decir, el hecho de que para poder ampliar su factoría necesite pedir licencias que no le van a llegar aprobadas en 2, 3 años, eso ralentiza muchísimo su expansión, vamos. En este caso, él me decía que, de hecho, en el rural, si no hubiera, digamos, empezado en el rural, pues probablemente no tendría el tamaño que tiene actualmente. Si tuviera que empezar en un polígono con 1.000, 2.000 metros de nave, probablemente lo retrasaría en su crecimiento, cosa que no le ocurrió, digamos, en el rural. En el rural, pues, digamos, el campo no tiene puertas, ¿no? Tiene, digamos, tiene posibilidades de expandirse. Eso tiene que venir acompañado siempre, digamos, de facilidades por parte de la Administración a la hora de conceder licencias, y además de eso, bueno, pues, posibles financiaciones. En ese sentido, pues, creo que en Galicia no se está haciendo nada mal. Aquí tenemos un representante de IGAPE. Yo creo que en ese sentido la Xunta de Galicia, pues, está poniendo toda la carne en el asador. Bien. ¿Quieres responderles? Y Bueno, simplemente por el comentario que hacía Alberto de la necesidad de la orientación de la Administración al apoyo y a desburocratizar todo ello, absolutamente de acuerdo, y es verdad. Y eso también, bueno, si queremos, en un ejercicio un poco de autocrítica desde el global de la posición en la que estoy, es cierto y creo que es necesario y luego que se intenta. ¿Cómo se consigue? Acercándose lo máximo posible al empresario. Porque cuando tú ves las dificultades que están teniendo y las a veces desburocratizar no es fácil del todo. Gestionamos muchas veces fondos de diferentes orígenes, son europeos, ya ni te cuento, con las necesidades que nos genera a nosotros mover eso, pero es nuestra obligación y estar ahí y escuchar al empresario y ver las realidades que hay, pues para poder agilizarlo. En concreto, pues nosotros hemos abierto hace unos meses, año y pico, así, la Oficina Económica de Galicia, desde el ámbito económico, no hablo de otros lados, pero para cualquier tipo de apoyo que sea necesario para la puesta en marcha de un negocio, tratar de un poco de orientarlo y de palparlo de primera mano, que se cuente, que se transmite y poder ayudar a que sea una especie de ventanilla única o agilizar todos esos trámites, porque es cierto que muchas veces se deben quedar muchos proyectos en el camino porque como decíais desde Xinzo antes, estructuras pequeñas donde yo me tengo que dedicar a estar en el campo y en la producción aquí, y si tengo que meter horas con papeleos en la administración, pues lo dejo y me dedico a lo mío, ¿no? Y eso es un problema, evidentemente. Bueno, pues no sé a ti, Pablo, qué te está pareciendo, pero a mí realmente creo que está siendo muy constructivo este coloquio que estamos teniendo entre las partes. Habéis hablado antes, y ahí sí es tu tema y el que te apasiona a ti, y a mí sabes que de soslayo también, de la parte de digitalización, que creo que es muy importante. Y yo creo que el agro durante muchos años quizás se vio muy alejada, pero sin embargo ahora si analizas y yo desde fuera, que no tengo nada que ver con este sector, pero si analizas un poquito cómo funciona el agro, te das cuenta que son auténticas empresas tecnológicas. Entiendo que hay incluso un I+D, entiendo no, lo hay seguro, un I+D importante. Y bueno, no quería dejar de resaltar esto. Si te parece, Pablo, pues igual podemos incluso abrir debate entre la Xinzo y Vigo, entre las dos localizaciones, y poder hablar un poquito de todas estas cosas. Sí, perfecto, Pablo. Sí, sen dúbida que Ese acceso á tecnoloxía, ben sexa e o coñecemento, ben sexa por I+D interno ou dentro dese ecosistema que temos en Galicia, incluso global, e a adquisición de tecnoloxías lévanos a ese camiño da innovación, no? Porque ao final estamos a ver que o agro ten aínda moito espacio imos decir, de mellora e de crecemento, non? Falábamos do mel, onde, sendo unha actividade complementaria, ten toda unha serie de xa non só de aportación de valor ao territorio, senón de que o propio produto é un produto global. Aí quedaba unha pregunta esa de quen é o consumidor? E aproveitamos para citar a dixitalización como esa canle para poder levar ese produto ata aí. E tamén temos a aportación de Javier de hacia onde nos vai levar esa posibilidade de que bueno, pois prácticamente ti poidas xestionar a túa unidade productiva dende un dispositivo móvil que poidas pasar tempo alí, o que ti consideres ou non, non? E isto, pois, xerando ese debate, pois tamén a nivel de esas estructuras, estructuras financeiras, estructuras administrativas, de como podemos armonizar e ir todos na mesma dirección. Entón, imos tirar por aí, de como podemos crecer xuntos, como podemos facer agro xuntos e como podemos ir ao mundo xuntos. Esther. Ben, pois bueno, a IXP Mel de Galicia está bueno, pois anclada pois no territorio, pois na orixe que ten, na tradición, pero bueno, tamén ten que ter alas para ver a importancia da innovación, da investigación, e de feito está o facendo, porque, bueno, en apicultura tamén temos dixitalización, ou polo menos o que nos permiten os apiarios, porque ás veces están en sitios nos que nos costa un pouquiño. De feito, hai colmeas que temos con sensores, sensores de humedade, de temperatura, sensores tamén de balanza de peso. Isto o que nos axuda é moitas veces, bueno, pois que as colmeas non están tan preto de onde vive o apicultor ou a apicultora. Entón, nos axuda a xestionar mellor pois o noso tempo, as nosas posibilidades para saber o que temos que levar, por exemplo, de material ou o que sexa. Tamén temos innovación de cara a buscar a competitividade, pois o mellor pois mellorando pois os envases ou facendo un packaging máis atractivo tamén. E despois, por exemplo, o que podemos facer tamén coa dixitalización é mellorar as nosas redes, que, bueno, pois en Mel de Galicia sí que, bueno, creo que temos unhas redes o que nos permiten as nosas posibilidades, porque somos un consello regulador pequeniño, pero que, bueno, pois mimamos moito as nosas redes. E despois sí que volvo á agrupación, ao asociacionismo, ao cooperativismo, no que ao mellor teríamos que mirar tamén moito o co-branding. O branding. Pois bueno, pois por exemplo, consellos reguladores, que sí que xa nos unimos pois para facer cousas xuntos, pois ao mellor con Mel de Galicia solo non chegaría pois a tal sitio, pero se vou unido pois de pan de Cea, de castaña de Galicia ou de calquera dos queixos que temos e demais, ou dos viños, pois sí que ao mellor pois temos un recorrido máis longo. O co-branding, pois con Coren, facer un polo con Mel de Galicia. Seguro que está riquísimo, eu xa o propoño dende aquí. Entón, bueno, que todo isto sí que nos ten que levar a facer pois un pouco máis de innovación, de investigación e pois, por exemplo, tamén outra cousa que estamos propoñendo en Mel de Galicia sería un estudo de funcionalidade, pois de propiedades funcionais do mel de Galicia, que realmente é algo moi interesante, porque temos unha valorización da importancia do mel de Galicia polo produto que é, pola localidade, polo territorio, pero a maiores, bueno, que saibades que tamén fixemos un estudio nutricional coa universidade, na que, bueno, se viu en comparativo a cas tablas nutricionais de mel a nivel mundial, que hai publicadas, que mel de Galicia ten máis vitaminas e máis minerais e ademais un poder antioxidante a destacar que se pode comparar con froitas e verduras. Isto é moi importante, pero aínda así teríamos que facer un estudio funcional para poder. Repercutir todo isto no etiquetado, que eso nos vai axudar moitísimo máis a valorizar e a mellorar o prezo dese produto. E hai todas esas capacidades que ten vencelladas á saúde e bienestar, ábrenos todo o campo da biotecnoloxía tamén para explorar por aí. Pero sí que gustaría meter o dato concreto, se o temos. Temos capacidade de produción dabondo como para poder vender máis aló de Galicia, máis aló de España, en mercados externos? Sí, temos un potencial moi grande. Realmente, o mellor, en cantidade non podemos competir co sur de España, pero en calidade sí que podemos facer e moito. En cantidade de todos os xeitos, volvo a repetir que somos o Consello Regulador que máis certifica a nivel nacional e incluso diría a nivel europeo. Pero aínda nos queda moito camiño por facer, en moita visión de unión, porque moitas veces está indo mel de Galicia para fora a granel, e eu transmito que isto moitas veces é pan para hoxe, fame para mañá. Porque aquí o que estamos, bueno, nas últimas conversas sempre pondo en valor é que tendo un produto, unha materia prima de tanta calidade, que non entremos a competir en precio, que nos vayamos a apoiarnos noutras características. Precisamente pondo en valor esas características é onde podemos ter unha marxe de prezo suficientemente atractiva como para poder estar noutros mercados. Aí, además, coido que no IGAPE Augusto tendes ferramentas para acudir a eses mercados exteriores, non? De feito, é unha das liñas que tendes en diferentes formas de axuda ás empresas para acudir a eses mercados exteriores, non é? Sí, Pablo, como comentaba un poco al principio, las líneas más habituales que tenemos son de promoción para conseguir y tener presencia en mercados exteriores. Digamos que, por tratar de resumir, sería desde unas líneas de apoyo directo en base a subvención, es decir, a una ayuda a suplir ese gap de costes que pueden tener las empresas gallegas para trasladarse a mercados exteriores. Entonces son líneas donde digamos que dejamos libertad a las empresas para que con su planteamiento dentro de una serie de capítulos que nosotros especificamos como de promoción, pues todo lo que puede ser relativo a asistencia a ferias, a realizar misiones directas en determinados mercados, campañas de marketing en destino, misiones inversas de posibles clientes o prescriptores para conocer in situ el territorio y la empresa aquí. Bueno, todo eso ahí, digamos que dejamos libertad a la empresa para que lo haga. Si siendo todo válido, lo que hacemos es apoyarlo económicamente. Con un importante porcentaje de subvención. Siguiendo el recorrido, hacemos lo que decía antes, un montón de acciones directas en mercados, pues como decía antes, alrededor de 35 o 40 al año de agroalimentario, ya sea con nuestros acuerdos, con nuestros convenios con las cámaras de comercio o con los clústeres y asociaciones específicas, en este caso de agroalimentarias, donde lo mismo, pero ahí sí se produce una diferencia que es un poco más de aportación de valor por parte de, en este caso, de la administración o de sus socios, las cámaras de comercio o las asociaciones sectoriales, que son las que pueden guiar o pueden orientar un poco a las empresas hacia dónde hay que ir. Y un punto máximo de aportación de valor son todos los servicios que aportamos en las oficinas que tenemos abiertas 6 en diferentes mercados, todos fuera de Europa, y probablemente 2 abiertos, 2 más en breve, que son servicios absolutamente gratuitos, donde las empresas gallegas se pueden dirigir y realizar un trabajo, por nuestra parte, de consultoría, de orientación, de iniciación, de introducción en esos mercados. Ahí no hay apoyo económico, lo que hay es aportación de valor y conocimiento de mercado. En líneas generales, las ayudas públicas nuestras van en ese sentido. Las hay también, no hemos hablado de implantación en destino. Las hay de financiación para implantación en destino. Pues evidentemente, serán más atractivas a empresas que ya, como decía al principio, están en otro estadio, en otra realidad de poder implantarse y de poder Desarrollar en destino su negocio, que seguramente, como explicaba Javier, como política de Coren y muy extrapolable a otras empresas del agroalimentario, es más complicado, es más difícil en el sector agroalimentario que en otros sectores. Bueno, por una cuestión de una vinculación importante a la materia prima original gallega, pero voy a poner un ejemplo clarísimo, que la base de la internacionalización gallega sectorialmente, creo que esa bandera la tiene una parte del agroalimentario, que es el sector pesquero. El sector pesquero se deslocalizó y llevó la bandera de Galicia con filiales gallegas a medio mundo. Bueno, eso seguramente no es trasladable a otro, pero que se sepa la existencia de esa figura, del apoyo para financiar la implantación en destino, que no tiene que ser una fábrica de 20 millones de euros, puede ser una oficina de representación, que incluso puede ser sectorial, o de un grupo de empresas, o como decía antes, que vuelvo a lo mismo, que es la clave, ¿no? Cuando las dimensiones son pequeñas, ¿no? Vuelvo a insistir la importancia de estas jornadas para enterarnos muchas veces de todas estas cosas que están ahí, que damos por hecho que se saben, pero el día a día al final nos va llevando a seguir trabajando, y llega un día que a veces, voy a poner unas comillas, decir, perder el tiempo en sentarme en ver qué oportunidades tengo, no es ninguna pérdida de tiempo, sino puede ser un beneficio inmenso, tanto por la parte privada como por la parte pública. Os lo digo por la experiencia, yo soy ingeniero en otro sector, en el inmobiliario en este caso, y yo a veces dentro de mi empresa lo pienso, digo, dedicamos demasiado tiempo a pensar qué tenemos que hacer en la empresa, en el día a día, y a veces el pararte un día completo y decir, venga, me voy a dedicar este día a ver qué oportunidades tenemos, pues hace que al final la empresa funcione mejor, funcione con más solvencia, con más tranquilidad. Y hablasteis de mercados emergentes, lo comentaba Javier, bueno, lo comentabais un poco a nivel de internacionalización, que hoy está claro que no es mi palabra, espero que no sea el Día Internacional de nada, porque entonces estamos liados. Y me gustaría que me dieseis un poco una perspectiva, pues, tanto Javier como tú también, Augusto, en este caso, de qué mercados se están interesando más por los productos gallegos. Sí, empiezo yo ya desde aquí. Yo te diría que todos. Vale. Todos. Pero como a mí me gusta hablar y en estos foros puedo hablar y puedo poner ejemplos, ha habido 3 viajes institucionales que hemos hecho este año. Noruega, Japón y China, donde los 3 de ellos, iniciándose el viaje por otros motivos, a Oslo se fue por el sector naval, a Japón se fue con otros sectores, energías, etcétera. En todos acaba saliendo siempre el interés por el agroalimentario gallego. El interés por tener el producto agroalimentario gallego en destino, en mercado, e incluso el interés de inversión extranjera directa en Galicia en el sector del agroalimentario. No, si podemos hablar de Latinoamérica, de Centroamérica, donde hace un mes estuvimos Consellería de Medio Rural, Consellería de Pesca y nosotros con 25 empresas en una feria importantísima en Miami, con proyección a todo el centro y Latinoamérica. En fin, creo que, como decía antes, esto, si hacemos una foto de hace 30 años, seguramente ya se estaba trasladando agroalimentario gallego. Ahora Galicia tiene unos sectores potentísimos en otras vertientes, pero el agroalimentario sigue estando absolutamente en primera línea. Uh-huh. Pues, sí, por Si me permitís, por supuesto. Bueno, me consta incluso países europeos, el caso, por ejemplo, de Holanda, que están con interés en invertir en granjas, tanto de vacuno de leche como de porcino y avícola en Galicia, vamos. De hecho, digamos, fueron demasiado restrictivos, a lo mejor en ese país. Se llegó a incentivar económicamente el abandono de esas granjas. Y nos vemos o se ven con el problema de que necesitan, digamos, abastecer el mercado de consumo. Y una pregunta, ya que comentabas ahora, Alberto. Hablamos también, o se comentó la parte de atraer, esto se comenta siempre, a la gente joven, al campo, y que se den cuenta que realmente una empresa agroalimentaria es una empresa, no es un señor con unas botas que lo es también en ocasiones, pero ese señor es un auténtico empresario que muchas veces no valoramos, porque tiene que hacer las cuentas exactamente igual que la tenemos que hacer nosotros desde un despacho en el que estamos limpios y no nos manchamos. Y esto a mí es un tema que me indigna bastante, sobre todo cuando hablo con gente de fuera, y me gusta explicarle, de alguna manera, vamos a hablar claro, el típico ejemplo que tú llegas al supermercado y te encuentras tu producto envasado, limpio, colocado, y no eres consciente de todo lo que hay atrás, perdón. Y me gustaría saber qué tipo de proyectos agroalimentarios están siendo más atractivos a nivel financiero. Vamos a ver, es que el Y ya os dejo, Pablo, que ahora sí que es verdad que hemos empatado en tiempos. Bueno, bueno. Bueno. El sector agro, a ver, es un sector tan grande, tan heterogéneo. Hoy por hoy, un sector, un subsector dentro del agro que está funcionando muy bien es el sector lácteo, es decir, el de vacuno de leche, está funcionando muy bien. Hay buenas perspectivas también para el sector del vacuno de carne. El sector de, digamos, avícola, se lo vamos a dejar a Javier para que nos lo diga él de primera mano. Ahí, desde luego, no voy a aportar más de lo que nos puede aportar él. Y después hay sectores que están, digamos, yo creo que iba a decir resurgiendo, el sector, digamos, ecológico, el de cultivo, el agrícola ecológico, parece que está resurgiendo. No sé hasta qué punto puede, digamos, tener, digamos, futuro de por sí solo, o si depende más de, digamos, de ayudas a esa producción, ¿no? Ayudas europeas, digamos, PACs. El otro día me llegó un proyecto de una granja de caracoles, por ejemplo. Sobre el papel, pues, tiene buena pinta, tiene buena pinta. Ahora incluso la zona del Baixo Miño, pues todo lo que es la plantación de kiwis, de mangos, de aguacates. En líneas generales, yo veo que es un sector que está emergiendo. Parece que hubo un cambio de tendencia desde el COVID para aquí. Parece como si le diéramos más importancia al sector de lo que lo tenía antes, ¿no? Parece que le damos más importancia a la alimentación. Está claro que vamos, el sector está funcionando. Nada, lo que se trataba era un poquito de orientar también en el caso de que una persona esté pensando en montar algún tipo de proyecto, pues que de alguna manera podamos darle las claves o los sitios o los mercados que pueden ser más interesantes. Pablo, ahora sí. Bueno, yo creo que me giro a mi derecha por menciones. Javier, ¿cómo de atractivos sois ahora mismo el grupo Coren en esos mercados financieros o inversión? Es decir, ¿cuántos os están llamando a la puerta? Y al mismo tiempo también vosotros que estáis viendo también de proyección en los mercados internacionales. Bueno, pues yo creo que lo que se apuntaba desde Vigo es una radiografía perfecta un poco de lo que es la situación actual. Yo creo que en el mercado internacional. Lo gallego vende, Galicia vende, porque realmente vende, porque tiene que vender, porque es auténtica y lo que produce y lo que lleva a esos mercados internacionales, pues es real, es auténtico. O sea, realmente es, yo creo que el elemento más destacable de lo que es lo gallego, ¿no? Para nosotros un aspecto muy importante, teniendo en cuenta la dimensión que tenemos, es acceder a mercados que realmente te marquen un poco un hito, ¿no? A partir de ahí, si tú, por ejemplo, se mencionaba desde Vigo, pues Japón o China, si tú consigues entrar en el mercado japonés, por ejemplo, tienes ya pues como un referente para otros países, para otros mercados, que dice, ah, estás en Japón, vendes en Japón. Eso ya me da una cierta... Me pone un poco el estándar que tenéis para decir me puede interesar o no. La gente, a lo mejor lo que voy a decir es una perogrullada, pero la gente tiene que saber que para vender en mercados internacionales, primero tiene que homologarse el país. Es decir, si yo quiero vender en Japón, pues por parte de Japón tiene que venir y homologarse el país. Y luego se abre un proceso en el que las empresas que quieran homologarse se exponen, entre comillas, a inspecciones, que vienen los técnicos de Japón, verifican si las empresas reúnen sus estándares de calidad, muchas quedan fuera. Realmente en esos mercados aprendes muchísimo. Es decir, hay curiosidades, por ejemplo, en Japón no hay carniceros. Entonces, en Japón vienen los de Japón aquí, están a lo mejor 2 meses, vienen a Frigolouro, están ahí pues mano a mano con los encargados de salas. Nosotros en Frigolouro tenemos una sala que se llama la Sala Japón, que produce exclusivamente para Japón y sudeste asiático, en el que se trabaja de una manera muy específica, que es sencillamente como ellos quieren que se trabaje, ¿no? Entonces, bueno, pues lógicamente el salir a ese mercado internacional te da esa visión y te da pues ese sello, digamos, de que tienes calidad y de que tu producto responde a lo que realmente vendes, ¿no? En cuanto al otro, lo que planteabais también un poco de los inversores, yo creo que sí, realmente. Yo creo que realmente nosotros atraemos capital. O sea, creo que mucha gente confía en nosotros, nosotros obtenemos también financiación en mercados secundarios en los que vemos que realmente los grupos de inversión apuestan por nosotros y eso pues realmente te da también esa fuerza un poco para seguir abriendo vías de comercialización. Si ahora estamos en 60 países, pues hay que llegar a 70 países. Tenemos que un poco creernos que lo gallego realmente vende y está en un momento magnífico. Fantástico. Pois, coido que é unha moi boa análise para bueno, ir concluindo e ir tendo uns puntos sobre a xornada, non? É dicir, ese saber facer as cousas, que o tempo non lo permite, ese saber valorizar os nosos produtos e ir un pouco máis aló do inmediato, de que sexamos competitivos en prezo, non? Vayamos un pouquiño máis aló, non? Ese acudir aos mercados internacionais, pero cunha visión de producción dende aquí, non? Tamén podería caber un debate acerca da nosa capacidade de transferencia de coñecemento, non? Porque ao final son moitos anos que temos aquí e como levar isto a outros países para axudarlles a producir nisto tamén, non? Ter esas entidades de referencia. Agora, cando falabas do Xapón, pois, o meu coñecemento parte da labor do IGAPE como administración precisamente, de internacionalización, precisamente acompañar neses procesos. Cando necesitas ir falar cos administrativos ou cos administracións de outros países ou co tal, pois, bueno, o ir acompañado dunha entidade como o IGAPE, pois sempre axuda. E por suposto, tamén saber que estratéxicamente para unha entidade financieira do tamaño da banca, pois que o agro ocupa esa importancia, non? Entón, temos, parece que, unha vez máis, todos os elementos para que isto vaya adiante. Agora está na nosa mao o responsabilidade de levalo adiante. Así que temos eso aí. Antes de concluir, con estas ferramentas vamos deixalas aí. E imos agora tamén trasladarlle aos nosos participantes, os que estades online, que me enviades mensaxes no chat, e tamén os que estades en presencial, tanto en Vigo como aquí en Xinzo, tamén que nos aportedes a vosa visión, non? Porque entendo que se estades aquí porque algo disto vos interesa, ou ben porque formades parte activa, ou porque, bueno, queredes saber un pouco de que va, entón tamén que nos trasladedes en primeira mao, contando tamén coa posibilidade de falar co micro, pa que nos escoiten tamén no outro lado, cal é a vosa visión deste proceso, de como pasar do campo ao mundo, o produto, a nosa materia prima, a nosa idiosincrasia galega, de que dificultades ou que vantaxes podemos ter e as trabas, e así tamén pois imos xerando coñecemento. Así que vos animo a xente que estades aquí en Xinzo, e tamén, por suposto, a través de Pablo, a xente que estades en Vigo, a que nos contedes a vosa opinión sobre todo isto. E como sempre, se non queredes falar porque somos tímidos ou sodes tímidas, eu que non o son, podo nominar e podo mencionar algunha das persoas que estades aquí para que nos contedes a vosa experiencia. Así que, adiante, se alguén quere lanzarse con algún comentario, algunha observación, vexo que vos consta. Bueno, yo, Pablo, no voy a ser tan malo como tú. Yo voy a preguntar aquí en la sala si hay alguna pregunta hacia bueno, de lo que estamos hablando. Que te gustaría? Pues un segundito que pasamos Son menos tímidos el alí, micrófono. Que non pode ser isto. Cago en diez. Ya no me hizo falta amenazar a nadie, como hiciste Bueno, tú, bueno. ¿eh? É coercitivo, é coercitivo. Estou agora moito coa educación dos nenos, Hola. todo é coercitivo. ¿Se oye, no? Sí. Ah. Hola, buenos días a todos. Yo lo que quería preguntar es, por ejemplo, yo que tengo terrenos, ¿qué es lo que puedo hacer? ¿Cuántos metros hacen falta? Hace poco tuvimos la oportunidad de una persona que estaba interesada en uno de los terrenos, quería hacer un vivero, unas plantas, bueno, quería hacer un negocio con los terrenos, pero no pudo porque parece ser que le pedían 2.000 metros y nosotros los teníamos, pero en terrenos divididos. Y bueno, tuvimos problemas para unirlos y al final, es decir, ahí qué es lo que se puede hacer o si alguien me puede informar de lo que puedo hacer con muchos terrenos que muchas veces tenemos y los tenemos parados, que solo dan trabajo de limpiarlos y bueno, a ver qué es lo que se puede hacer con estos terrenos. Ahí yo creo que hay una matiz importante, es de qué cantidad de suelo hablamos aproximadamente en metros cuadrados y por lo que comentas está segregado, ¿no? Ese suelo, o sea, no está unido. Sí, en total podía haber aquí unos 3.000, 3.000. pero hay otros también de 4.000, por ahí andan, sí. Lo que pasa es que están, bueno, en diferentes zonas. Claro. Pero este, por ejemplo, que eran 3, sumaban unos 3.000 metros. Vale, es un Pero poquito creo que importante. por lo que le decían que sí que se podía hacer algo. Pero tiene que estar unidos. Bueno, no sé. Ahí lo dejo. Si me permitís, yo creo que ese es un problema grave que tenemos en Galicia, precisamente el minifundismo. Y ahí sí que yo creo que bueno, ya se avanzó mucho en ese sentido, pero creo que hay mucho trabajo aún por hacer por parte de la Administración. Debíamos de tender a una concentración parcelaria. ¿Cuántos metros se necesitan para instalar, entiendo yo, que, digamos, invernaderos, ¿no? Pues mira, francamente, a esa pregunta no te puedo responder. Yo entiendo que no debería de haber un mínimo como tal. Es decir, los invernaderos no suponen, digamos, una instalación fija como tal. Yo entiendo que no debería de haber un terreno, digamos, mínimo. Lo que sí que te puedo adelantar que sí que hay ayudas a través de la línea, si no recuerdo mal, la MR 405, yo creo que es la C, la de pequeños agricultores, instalación de pequeños agricultores, que para ese tipo de inversiones hay ayudas importantes. Si no recuerdo mal, llegaban hasta el 40% de la inversión. Aparte de eso, hay incluso ayudas a lo que se dice la incorporación de nuevos agricultores. No te puedo ayudar con el tema de los metros mínimos, no te puedo ayudar, pero sí que digamos, hay por parte de la administración sí que hay ayudas para la instalación. Sí, e que coido que en esa consulta quizáis Esther nos poidas dar algunha experiencia, polo menos no teu producto, no teu campo de experiencia, se se require algún tipo de superficie mínima para poder producir ou. Pois, a ver, en apicultura realmente non necesitamos moito terreo, simplemente o sitio donde poidamos poñer as abellas. O que si despois necesitamos é o sitio donde elas fan ese aproveitamento apícola. Pero o terreo é pouco o que precisamos. Vale. Ben é certo que ás veces tamén a xente pensa que lle imos dar montes e moreas e realmente, bueno, pois o que se fai normalmente é unha maquía, vale? Pois darlle pois o que é en produción de mel, pois certas cantidades. Sí, o que falábamos ao principio de que nos momentos unha actividade complementaria que require un certo tempo período para poder ser productor a tempo completo, por falar así, non? Sí, pero tamén me gustaría salientar que, claro, estamos lle dando esa maquía, pero aparte lle damos tamén a polinización, pois nos seus cultivos que teñan o mellor, estamos facendo ademais un mantemento dese terreo que decía este señor que el ten que limpiar, e eso custa tamén. Claro. E tamén axudamos de cara a pois ter eses terreos ben, porque, bueno, pois nós precisamos ir ata onde están as abellas, mantelos limpios, claro, telos coidados e que a posibilidade de que non haxa incendios. Co cal, ao final, o beneficio é moitísimo maior que o prezo directo que se lles paga a eses sitios que nos deixan os terreos. Unha posibilidade para este caso, xente que ten terreos e que ten limitacións para certas actividades productivas. Agora preguntaremos a Javier se ten o dato de canto é o mínimo que se require. Bueno, que saiba que pode haber un tipo, bueno, diferente oferta ou diferentes necesidades, pero bueno, que non é un chollo de tomo a terra e recibo os cartos, senón Claro. que hai que traballalo. Sí, de feito, ademais, bueno, pois os terreos donde se poñen as abellas non teñen ni por que ser productivos de cara a outra cousa. Incluso pode ser monte baixo, matos, que, bueno, sí que teñen un aproveitamento apícola, pois de cara ás ericas, aos brezos, bueno, pois ás carqueixas. Entonces, bueno, pois hai sitios nos que ao mellor pois non sirven para outra agricultura ou ganderías, Sí. pero sí que sirven para aproveitamento apícola, co cal, bueno, pois eso tamén habería que telo en conta. É unha De feito, precisamos ademais sitios nos que, bueno, pois sí que hai unhas distancias, pois a núcleos de población e demais. Entonces, bueno, e ademais para ter un mel de calidade como é o noso, as abellas teñen que estar en bosques, en montes. Entonces, bueno, pois eso sí que sería máis lonxe de poblacións a poder ser, pero bueno. Claro. Bueno, pero é buscarlle esa saída ou esa alternativa a esa idiosincrasia que decimos que temos en Galicia de, bueno, pois que temos moitos pedazos de terra, pero non están todos xuntos, non? No caso da vosa actividade no Grupo Coren, para alguén que queira iniciar unha unidade productiva, hai unhas necesidades, uns requerimentos mínimos, non? A ver, no noso caso, a verdad que tendo en conta un pouco o tipo de actividade, sí que está bastante regulado, no? É dicir, a partir dun determinado número de plazas de animais, xa tes que someterte ao que se chama unha autorización ambiental integrada, que é como un pouco unha especie de vamos a decir así, un pouco estudio de control de todos os aspectos que poden ter certa relevancia a efectos de desenrolar unha actividade que podan ter certa afectación a terceiros, non? É dicir, pois non sei, desde o punto de vista paisaxístico, desde o punto de vista da Confederación Hidrográfica por suelos, pozos, en fin, ese tipo de cosas, non? Houbo, por exemplo, distancias de explotaciones entre sí, teñen que estar unhas separadas de outras un mínimo de 1000 metros, en fin, ten certas connotacións de carácter da propia actividade e tamén de sanidade animal para protexer un pouco en caso de epidemias, para protexer un pouco producións que sí que fan un pouco máis exixente, digamos, a posta en funcionamiento dunha actividade. Entón, desde o meu punto de vista, casi a dimensión mínima dun terreno casi é o de menos, no? O demais é casi digamos a dimensión da explotación que a faiga rendible e despois o que che digo un pouco de superar esa autorización ambiental integrada que é pois un conxunto de vixiancias, no? De determinados aspectos que é o que ao final che dicen perfecto, podes ou non. Sobre todo porque, bueno, se estamos a falar dunha, como é, dunha actividade económica, dunha actividade productiva, Para facelo de certa maneira ordeada, non? De que non sobreexplotemos os recursos. Exactamente, pero tamén desde o punto de vista da sanidade animal que ten a nosa comunidade autónoma, que a verdad que é excepcional. Eso tamén xera unha tranquilidade absoluta no consumidor, non só, xa digo, desde o punto de vista das explotacións, que o que se garantiza é pois que non haxa, obviamente, ningunha incidencia desde o punto de vista biosanitario, sino tamén un pouco no de producción e elaboración de materias primas. É dicir, no noso caso, por exemplo, o nivel, digamos, de control sanitario é, obviamente, hasta o punto de decir que nas nosas instalaciones de Santa Cruz de Arrabaldo, pois a Xunta, os veterinarios da Xunta, os inspectores da Xunta, ten permanentemente unhos despachos, unhas oficinas alí dentro con destino, digamos, na planta de transformación de Santa Cruz de Arrabaldo, onde están os 7 días, 24 horas. E eso o consumidor dálle unha garantía que penso que tamén valora. Sí, sen dúbida, porque non esquezamos que falar de seguridade animal é falar de seguridade humana, non? Por moito do que comentamos, non só por esa liña directa, senón pois dende unha polinización, dende unhas augas que se transmiten, dende, bueno, pois todo ese proceso que é o campo. Ben, pois para ir concluindo, se alguén teñe aquí en Xinzo, que vos vexo aínda, temos aí a Manuel, que ten aí algo moi interesante que contarnos, porque aquí falamos do campo mundo. Pero antes falando con Manuel, ten algo aí que conecta o mundo co campo, non? E ademais, a través dunha amiga que temos todos aquí, que son as pitas, que son as galiñas. Así que, Manuel, contanos, non ideas, senón algo que xa tendes en marcha e que está a funcionar e que axuda tamén a ter esa visión de como o campo tamén pois pode axudar a xente das cidades. Ben, bueno, eu son Manuel Eirín, profesor xubilado, empresario xubilado. Actualmente estou facendo o que fixen toda a vida, que é o meu hobby, que é desenvolver, desarrollar produtos vencellados ao sector primario, para facelo máis doado. Hai unha pregunta deste mozo de Vigo que preguntaba que teño que, que teño que. A ver, eu apóiome nalgúns pilares fundamentales que me otorgou a vida. Un deles, un dito dos vellos mariñeiros: nunca hai buen viento para quien no sabe a dónde va. Fundamental. Tes que ter unha idea de o que queres perseguir. Segundo, no ano 75 eu tuve a honra de asistir a unha xuntanza presidida por don Eulogio Gómez Franqueira. Ao final desa xuntanza, un granxeiro agradecido polo éxito que lle había otorgado Franqueira de ter unha granxa como nunca el imaxinou, foi alí a agradecerlle. E Franqueira, que era un home extraordinario, díxolle: pare, agradézcolle as súas verbas, pero teño que dicirlle que eu solo son un simple mestre de escola, non sei nada, por iso teño moi claro que me teño que rodear de xente que sepa. Este é o talismán do éxito cando un ten unha idea clara. Rodéate de xente que sepa, porque un pode ter un coñecemento, pero sempre é moi limitado, porque o coñecemento global é inmenso. Bien, dito isto, eu procuro rodearme sempre de xente que sepa. Centros tecnolóxicos, universidade, creo que está online o meu amigo o doutor Gustavo Peláez Lourido, da Universidade de Vigo, compañeiro de viaxe comigo en moitos proxectos de innovación, tanto autonómicos como supraautonómicos. Temos máis de 20 proxectos vencellados ao sector primario en marcha, moitos deles aprobados, que deron xa vida a empresas. Falouse antes aquí dos caracoles, nós tivemos un proxecto con moito éxito que foi a obtención de baba de caracol para o mundo cosmético. Aí intervín con nós, como compañeiro de viaxe, o CETECA, o Centro Tecnolóxico da Carne, que aparte de utilización da baba de caracol, levou consigo as hamburguesas de caracol, que creo que tamén se tramitaron con Coren. Foi un éxito. Ao final, pois o emprendedor xubilouse e desgraciadamente aí quedou todo. É un proxecto que habría que retomar por parte de alguén que lle interese ese mundo. Pero bueno, falouse dos incendios. Non é viable desbrozar todos os anos o monte. Iso non é viable. Ou queimamos cartos en desbrozar ou queimamos monte. Pero nós estamos neste momento traballando nun proxecto non de voluntarios, de voluntarias. Un rebaño de cabras teledirixidas que desbrozan o monte. Toma. Que fan cortalumes por donde nós lle digamos. Este é un proxecto de éxito que neste momento temos enfocado. Bien. Por outra banda, del campo al mundo. Hai dúas formas de vender, e isto díxomo a min un día o noso común amigo Emilio Rial. Ou produces moito produto de gran calidad a baixo precio para que todo mundo poida comprar, caso de Coren, un éxito mundial, ou produces un produto exclusivo para xente exclusiva. Eu, evidentemente, <laughs> estaría tolo se quixera eu enmendarlle a plana a Coren, non? Pero eu vólcome no outro sistema, apicultura. Apicultura, hai dous subprodutos que se eu os quero buscar a nivel mundial non os atopo. No seu grado de pureza do 100%, apitoxina e xalea real. Nós estamos a traballar neses dous produtos. Recollidos en tempo real, de maneira incruenta. Ese produto que precio ten? O que se lle queira poñer. Non hai nadie hoxe a nivel mundial que che ofrezcan estes dous produtos con precio do 100%. Como, por exemplo, fai uns anos, un dos nosos desarrollos, pilotado por un dos meus fillos, Jesús Eirín, que foi a obtención de resina pura líquida de pino. E hoxe hai unha gran empresa que está facendo, extraendo ese produto de medio casi incruento pos piñeiros e único a nivel mundial. Bien, e agora vamos o outro día invitaron a unha convención donde di unha pequena charla sobre o tema de como facer que a xente da cidade volva ao rural. A ver, o éxodo do rural ao urbano nace, evidentemente, ca revolución industrial. A xente busca un sueldo fixo que este independientemente dos avatares do mundo climático e, polo tanto, vai a traballar ás cidades. E, pouco a pouco, como os seus recursos, evidentemente, non son moi bons e non hubiera feito eso, pois establécese na periferia urbana. E vai lentamente abandonando o rural. Eso non se produce da noite á mañán. Eso, bueno, vamos indo á casa unha vez á semana, unha vez cada 15 días, oye, que mira o recibo da luz, vamos a cortar a luz, total pa que vamos alí, vamos a cortar a agua, total pa que vamos alí, e ao final a casa queda abandonada. Entonces a pregunta é, primeiro, que consecuencias ten eso? O sea, enfermedades que non había antes, o estrés, o insomnio, a depresión. Moitas destas enfermedades están vencelladas ao mundo da cidade. Recórdame un episodio da miña infancia, eu nací nunha pequena aldea, a Abragán, á beira do río Umia, e un día caeu un merlo dun niño e collín e metieron nunha xaula e de comer, morreu. Porque ese animal non está deseñado para vivir en prisión. E o ser humano tampouco. Algúns adáptanse e outros a naturaleza rebélaselle. Polo tanto, que vai a ocurrir? Surxen esas enfermedades. Esas enfermedades pódense paliar parcialmente con pastillas ou ben co retorno ao campo, al menos cíclicamente, unha cura temporal. A pregunta é, a persona que vive nesa periferia urbana e que añora o rural, pode volver ao rural sin que eso lle coste unha fortuna? A resposta é sí, pero ten que ter algún detonante, algún atractivo, e ese atractivo pasa pola humilde galiña. Dixe, vou poñer pitas, sí, pero quen lle abre o poleiro, quen lle pecha, quen lle dá de comer. E aí é donde, buscando respostas para isto, desenvolvemos dúas pequenas utilidades. Unha porta automática que abre ca primeira luz do día e pecha ao anoitecer. Perfecto. Un alimentador automático que simplemente descubre o pienso e o tapa cando nós lle digamos e durante o tempo que lle digamos. Con estos dous sinxelos elementos, moi económicos, poden funcionar conectados á rede a través dun alimentador de 12 voltios ou ben cun pequeno panel solar. Entón, desta maneira, eu podo ter unha leira, unha casa no campo, un pendello, e vou o fin de semana a recoller os ovos e repoñerlle o pienso. O pienso ten que ser, evidentemente, exclusivo a poñedoras como o de Coren, é o mellor do mundo. Entón, desta maneira, eu vou ir alí todos os fines de semana e aproveito. E ademais, se vou acompañado dos meus fillos ou dos meus netos, e o traslado dun valor generacional, están facendo o mismo que fixeron os seus antergos. E eso, un fin de semana dá tempo pa limpar a finca, pa reparar ao mellor a cerca da finca, limpar a casa. Como temos un pequeno panel solar pa alimentar eso, podemos ter tamén un pequeno servicio eléctrico para a vivenda. Eso dá vida ao campo. Podemos facer que a xente volva ao campo, pero temos que darlle algo, unha utilidade, un beneficio máis saudable que económico, sí, porque recoller uns ovos, eso non é un aforro económico, pero é máis a satisfacción persoal, porque hoxe a xuventude, sobre todo, están vivindo nun mundo, ao meu sentir, erróneo, un mundo deseñado polas redes sociais, polas tablets, polos móviles, polos eventos organizados. É dicir, a nova xuventud está sendo dirixida hacia uns camiños que non son aqueles para o que a naturaleza humana foi deseñada, que foi sempre, durante millóns de anos, os nosos antepasados viviron no medio rural. Eso é todo o que quero decir. É dicir, hai que desarrollar cousas po medio rural, sinxelas, rodeándose en compañía de xente que sepa. E logo despois as grandes empresas, algunha destas utilidades, dice, oye, por exemplo, vou a facer un experimento con alimentacións diferenciadas. A, B, C, D, E. Pois este ten un sistema de control, vamos a darlle o alimento diferenciado pa esa pita, porque ao mellor esa pita produce uns ovos que son aptos para personas que teñan unha doenza determinada. É dicir, pode ser un laboratorio colaborador para que ese produto extraordinario se poida vender a un precio singular para aqueles demandantes que poden pagalo. Sen dúbida. Moitas grazas, Manuel, pola aportación. Antes, cando falábamos, vemos o potencial disto, non? E ao final, do campo ao mundo, e como traer o mundo ao campo. E ese laboratorio que ti podes propor poida servir tanto para as empresas, para probar tecnoloxías, como tamén para traer talento, xente que empece vendo eso que diga, ei, pois con isto podo logo desenvolver a miña actividade, e logo xa entrar na seguinte etapa, non? De como poder escalar esto, como poder facelo. Pero, sobre todo, sen dúbida, recoller todo ese coñecemento que na túa traxectoria puidestes mostrar, e como levalo á práctica e como pois polo en valor no ámbito no que nos toca hoxe. Así que creo que é unha boa maneira de reflexionar de que hai moitas cousas por facer, de que todo é posible se nos rodeamos ben e se temos esa visión clara de onde queremos ir. Queda evidenciado hoxe que contamos con asociacionismo de primeiro nivel, pero con pequenos productores, asociacionismo ou cooperación con entidades financeiras, coa propia administración, por suposto, con diferentes asociacións empresariais, co propio círculo de empresarios, a propia Deputación, que é a que está promovendo estos encontros, é dicir, temos as ferramentas ao noso redor. Agora, espero que non sexamos tan tímidos como tímidas como nas preguntas, é cuestión de collelas, empezar a axitalas, e empezar a utilizalas. Así que con isto, Pablo, como levo coido que 45 segundos máis que a ti, vouche ceder os 45 segundos para que peches ti a xornada e agradezas dende Vigo a toda a xente que está por aquí. Así que pechamos contigo, Pablo. Bueno, pues muchísimas gracias. Es un placer, Pablo, porque me has dejado abrir y me has dejado cerrar. Mi idea era pasarte a ti el turno de cierre, pero encantado de la vida, recojo esta iniciativa y Levas 20 segundos. Venga. Rapidísimo. Empiezo por la alineación. Alberto, Augusto, Javier, Esther, Pablo, tú también, y sobre todo la gente también que está con nosotros aquí presencialmente y con vosotros ahí presencialmente, que también han participado, y por supuesto a todos los que nos estáis siguiendo en streaming, muchísimas gracias por habernos acompañado, muchísimas gracias porque creo que esta jornada ha sido realmente, yo creo que ha sido interesante, de las que te llevas cosas, porque a veces escuchas conferencias, escuchas entrevistas en las que al final dices, he perdido, por lo que comentábamos antes, pues 45 minutos en hacer esto. Yo creo que aquí todos hemos aprendido, todos hemos sacado conclusiones importantes, de manera que creo que ha sido una jornada muy productiva. Así que, sin más, muchísimas gracias a todos y hasta la próxima vez. Gracias. Moi ben, moitas gracias. E os que estamos aquí en presencial, Podemos disfrutar aí dun petisco para continuar falando e poder seguir falando. Moitas gracias aos de Vigo tamén e ata a próxima.